Atopámonos hoxe nos Montes de Leiro para facer un desacaciado co alumnado de terceiro da ESO e tamén de ciclo medio de atención a persoas en situación de dependencia. Forma parte do proxecto Monte Vivo que se ven desenvolvendo desde o ano 2019, que se comezou a raíz duns grandes incendios que chegaron hasta o centro e a partir de aí comezamos a facer labor de educación ambiental. Estamos nunha situación de crisis e emerxencia a nivel global, eso por un lado sería o objetivo máis amplio e a nivel máis concreto, pois, cuidar do noso entorno máis inmediato. Rianxo, que está rodeado de comunidades de montes, onde o monte é unha parte moi importante da vida de cada parroquia, en algúns casos tamén das aldeas, e aínda así os centros educativos durante moito tempo estiveron de costas, non? A esa realidade. Desde un tempo para aquí iso mudou tanto nos centros de primaria como tamén no instituto. Unha das componentes que temos é o da educación ambiental e o da sensibilización sobre o problema que supoñen problemas como as especies exóticas invasoras. Aquí estamos justo nun sitio cunha importancia moi grande en termos de patrimonio cultural. É un lugar do Monte Viciñal de Leiro onde hai dúcias de elementos arqueolóxicos, aquí sobre todo mámoas. E a pesar disso é unha zona que ardeu en 2019, é onde a partir dunha acacia grande que tiñamos detrás, despois dese lume, agora multiplicáronse hai millares, non? Entón é unha intervención manual de eliminación desas acacias que non só contribúe a parar un problema como son as propias invasoras, en este concreto unha especialmente problemática como a acacia, mas tamén é un traballo de recuperación dun sitio que ten un patrimonio cultural moi importante. O primeiro é que son as futuras comuneiras e comuneiros. Elas son as que o día de mañá van ter que estes desafíos como que temos hoxe, moitos outros, ter que asumilo, pero xa nun papel de responsáveis, non? Polo que pasa neses territorios, e obviamente canto antes sexan conscientes desa realidade, das alternativas e dos problemas que hai e de como poder abordalos, pois mellor preparadas estarán para no día de mañá asumir esas tarefas. Bueno, eu sempre fui unha persoa moi ecoloxista e aparte da miña materia os obxectivos do desenrolo sostible todo o que ten que ver ca economía circular, o ecoloxismo está moi implicado. Bueno, damoslle a coñecer aos rapaces a importancia do bosque autóctono, como estamos vendo hoxe na tarefa que estamos realizando, e tamén que se conciencien acerca das posibilidades que se poden ter no futuro se dende o punto de vista económico, se conseguimos que os montes se rendabilicen de outra maneira. O máis importante que os rapaces vexan o que hai no monte. Somos, ou penso eu, que podemos ser unha guía para que eles se involucren. Non podemos dar moito máis, por menos unha continuidade, de que os rapaces o día de mañán, cando nos anunciamos, que sean eles os que estean aquí ao frente da comunidade de montes. Pareceme interesante porque axuda a concienciar a xente sobre que é necesario eliminar as especies invasoras dos montes. Pois vir a facelo, porque nas aulas o único que podemos facer é, por exemplo, ver vídeos, fotografías ou estudalo, e aquí podemos vivilo. A mí aportoume coñecementos novos de quitar especies invasoras e tamén traballas en grupo, porque ao mellor para ti resulta difícil ter que quitar a última parte da corteza, entonces necesitas a mellor xente que te axuda. Ademais destas actividades ambientales máis de tema flora, fauna, o que sexa, temos outras que son importantes tamén para unha labor educativa, que é, por exemplo, os talleres de audiovisuais, no que o alumnado aprende a usar as ferramentas as que dispón, tocar terra no tempo do smartphone, que sería unha das liñas de estudio. Aprendemos a usar os nosos dispositivos móviles para informar das problemáticas ambientais. Se fixeron varios documentales, algúns están agora en período de presentación. Ademais tamén fixemos outros proxectos como son as sementeiras e os viveiros, desde o ámbito de tecnoloxía, con materiais reciclados e coas acacias que había no patio que se convertiron en pilares do viveiro e das sementeiras tamén.